A conselleira do Medio Rural e do Mar reafirmou o compromiso da Xunta de traballar para dar unha solución a difícil situación que o marisqueo está a ter nas áreas de libre actividade na Ría de Arousa. Deu conta do estudo levado a cabo dende a consellería para facer fronte a escaseza de berberecho nestos bancos que se plasmou en cinco posibilidades que foron amosadas ao sector en dúas xuntanzas. Esta consellería ten traballado, traballe e traballará por dar unha, difícil, unha solución a difícil situación na que se atopan os bancos de libre marisqueo da Ría da Arousa. Así desbotouse o dragado por considerar que non resolve a situación actual das poboacións de Ameixas e que, sen embargo, prexudica o recrutamento deste ano retrasando a recuperación da produción do banco. Tamén procedeuse a remoción do sedimento nunha parte de boido que actualmente non é productiva. Fixos a limpeza de restos de algas nos fondos dunha parte de cabío elevouse a cabo un control de depredadores coa retirada de máis de tres toneladas de cornechos na se ha dado grove durante o pasado mes de xullo.